Outra localidade que está a contar con obras de mellora é Rianxo. O seu resedor Adolfo Muíño indicou que a clínica vella onde se atopa o ISM contará cun ascensor para dar resposta ás demandas da xente do mar e a cadar os compromisos do Concello coa mellora da accesibilidade. A clínica bella edificio onde se atopa o Instituto Social da Mariña e dous andares pertencentes ás oficinas do Concello Municipal vai se ver mellorada nos meses seguintes debido á instalación dun ascensor. Desta maneira, a Corporación Rienxeira vai continuar traballando nun dos seus compromisos o de mellorar a accesibilidade nos edificios públicos. O alcalde da Vila, Adolfo Muñoz, así o afirmou, indicando que, ademais, a petición dun ascensor para estas instalacións son unha bella demanda da xente do mar. Comenzaron as obras de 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 instalación dun ascensor no no que é a Clínica Vella, daría servizo así aos diferentes andares da Clínica Vella, entre os que estaría o ISM, que ten aí as súas oficinas, e eh, dous andares que corresponden a a zonas do do concello. Eh, é un compromiso que hai de ir resolvendo os problemas de accesibilidade dos edificios públicos, é unha demanda que había tamén por parte do colectivo da xente do mar eh, que resolveramos ese problema de accesibilidade de dese edificio que, inda que non era do Concello, si temos convenio para as dúas primeiras plantas e con esta obra do POS, Deputación do Plan Único Concellos de algún xeito que se fai é, dotar de ascensor este, este edificio. Os traballos neste edificio durarán aproximadamente tres meses, Con esta obra pertencente ao pós da Deputación, eliminaránse barreiras para moitos usuarios. As obras ascenden a 65.000 euros. O prazo de execución son tres meses, e aproximadamente o custe da obra son 65.000 euros, É, bueno, é un servizo que, xa digo, entra dentro do, do programa que, que tiñamos para ir eliminando barreiras dos, dos diferentes servizos públicos. Non? Neste momento, prácticamente, con esta atuación, máis eh, alguna outra que está en marcha, como é o traslado das oficinas de recadación para o propio Concello, pois eh, alguna dos, das eivas que había en materia de accesibilidade a, a servizos públicos pois quedarán resoltas. Nas próximas semanas procederase a ir trasladando recadación ao Concello tras unhas pequenas obras de mellora da, da zona que antes ocupaba a policía local e gañaríamos en accesibilidade, gañaríamos tamén en cercanía dese servizo ao resto da, da, do entramado administrativo e creemos que, que é positivo. Tamén se levou a cabo neste lugar traballos de acondicionamento do segundo andar para poder contar cunha aula da Escola de Música. Esta actuación é realizada por alumnos do Abradoiro de Emprego.